Ben, moi bo día. É día 1 de setembro, é día de volta ao traballo con máis intensidade. Desde logo, nunha perspectiva de estarmos a menos de 2 anos das próximas eleccións municipais, desde o Bloque Nacionalista Galego consideramos que é o momento para solicitar deste goberno local un cambio de rumbo, un cambio de maneira de facer as cousas, e un cambio que lle dea máis transparencia, máis democracia e, desde logo, que consiga mellorar a xestión municipal. E digo porque nós asistimos como Bloque Nacionalista Galego con moita preocupación a toda a indignación, a impotencia da veciñanza diante dunha situación caótica e un despropósito nas obras que se desenvolveron ao longo deste verán, que xa levan meses desenvolvéndose como a obra de Concheiros. Temos, desde logo, moitísima preocupación polo que poida acontecer no futuro se non existe unha planificación e unha xestión que sexa realmente eficaz, compartida, feita con criterios sabidos de antemán e que causen o menor prexuízo posible á veciñanza. É por iso que, para intentar conseguir este cambio de rumbo, este cambio de maneira de facer as cousas, acabamos de remitirlle á alcaldía unha carta cunha serie de consideracións que entendemos que son unha proposta en positivo, que implican o conxunto da corporación, todos os grupos da corporación municipal. E remitimos esa carta á alcaldía con copia tamén á concelleira de Facenda e con copia á concelleiro de Obras, por entender que son por entender que son as dúas persoas, as dúas concellarías implicadas de maneira directa neste asunto. Que queremos ou cales son os contidos desta carta remitida á alcaldía? Pois, por un lado, esa cuestión de mostrar esa preocupación por esa indignación veciñal, pero tamén facernos eco de que moitas veces o que hai por parte do goberno local é moita máis propaganda que realmente escoita activa, mantemento, xestión e solución dos problemas que ten a veciñanza. Por iso, nunha época en que deberíamos comezar a debater os orzamentos, algo que tamén solicitamos, que se poñan en marcha unhas negociacións de verdade, non paripés sen vontade política de chegar a acordos como houve o ano pasado, senón unhas negociacións de verdade. Para todo iso, nós pensamos que de maneira urxente, para que se poidamos escoitar, coñecer e programar, nós o que propoñemos é que haxa dúas xuntas de portavoces extraordinarias e urxentes e, ademais, unha xuntanza no medio das dúas do Consello de Relacións Veciñais, que lembremos que, igual que moitos outros consellos de participación deste mandato, non foron convocados. Neste caso, a última vez que se convocou o Consello de Relacións Veciñais foi o 14 de xaneiro de 2019, hai xa 2 anos e medio. Para que, entón, ter estas xuntas de portavoces extraordinarias, urxentes, tamén acompañadas das negociacións ordinarias do orzamento e, ademais diso, é unha xuntanza do Consello Municipal de Relacións Veciñais, para planificar as obras, para saber de cales existen proxectos, para decidir cando se poden licitar, que fases desenvolver, para escoitar a veciñanza no seu conxunto. Hai unha serie de obras sobre as que se levan falado no pleno, sobre as que, en algúns dos casos, están aprobados proxectos, xa son proxectos que veñen de atrás e son segundas fases e terceiras fases. Haberá que saber a cales se lles quere dar prioridade, cando é o mellor momento de facelo, escoitar a veciñanza para que tamén opine sobre elas, sobre ese proxecto. Temos que decidir que acontece coa continuidade da obra de Patio de Madres, Castrondouro, Sar e Ponte de Sar, que acontece tamén coa continuidade da obra da Almáciga, con todo o que temos que facer a respecto da accesibilidade en García Lorca e ese compromiso, ou coa necesidade tamén de dotar de accesibilidade dun proxecto de mellora e humanización a toda a obra de Ultreia, Oviedo, para o que había un compromiso de facer un proxecto que aínda non está feito, mas que hai que abordar tamén a obra xa non seu conxunto. A parte desta planificación de obras que faga que non exista o caos que houve nesta ocasión, con comercios que tiveron que pechar,
dun día para outro, con tardes completamente baleiras, nun momento ademais de recuperación importante, todo acontecido na zona dos Concheiros. Eu creo que nos debe de dar que pensar, non? Como non se poden facer as cousas, non? E por iso, ao fío tamén destas cuestións e da afectación que tivo, entendemos que tamén nestas xuntanzas deberían de tratarse como reservar contías para justamente un plan de reactivación económica, para os comercios que foron afectados. Igual, nestas reunións, entendemos que hai que falar de esas liñas, esas axudas, esas subvencións para os diferentes sectores afectados pola pandemia, pola crise económica derivada da pandemia, hostelería, comercio, cultura, unhas axudas que xa desenvolveron algunhas das súas fases, aínda que algunhas aínda non foron pagadas no seu día, máis sobre as que hai pendentes aínda remanentes para unha nova fase destas axudas, e ademais haberá que ver cales van ser esa reserva desas axudas e cal vai ser o obxecto, que nós defendemos que sigan sendo axudas directas para o 2022 e 2023. Por iso entendemos, xa digo, que para todas estas cuestións debe de haber dúas reunións extraordinarias e urxentes da Xunta de Portavoces, con unha reunión do Consello de Relacións Veciñais no medio, justamente para poder contrastar, ponderar, escoitar que teñen que decir. Na primeira reunión, o que se debería de facer é que se presenten cales son os proxectos que están en riba da mesa, cales son os que existen, cal é a disponibilidade orzamentaria non só de 2022. Entendemos que este debe ser un compromiso de Concello, un compromiso de cidade, un compromiso que se pode ser que sexa unánime, pero desde logo onde se impliquen, onde se debatan o conxunto das forzas que forman parte da corporación municipal, é un compromiso que poida finalmente callar nunha proposta que sexa para 2022 e 2023. Debemos rematar co curtoprazismo na política, con iso de pensar agora o que veímos facer no próximo mes, no próximo 2 meses, e que poida ter algunha repercusión a nivel mediática, e debemos de planificar xa de cara a 2023, porque senón, conforme se vai achegando o período electoral, vai ser moito máis difícil ás veces chegar a acordos e poñer cuestións en riba da mesa. Por iso é necesario que iso se faga de maneira directa nestes momentos. En algúns momentos, en algunhas ocasións, ao final o que se fai é andar ao que acontece no día a día, en vez de pensar e repensar como queremos justamente que sexa o Concello, que sexa a cidade de aquí aos próximos anos. Ese debería de ser o compromiso que desde a nosa perspectiva ainda podería sobardar o 2023, seguir para anos sucesivos, pero que cando menos debería ter en conta ano 2022, un ano moi importante tamén para a cidade, ano 2023. A parte destas cuestións, nós tamén queremos deixar unha evidencia o problema da falta de xestión, da falta de planificación, do caos en que existe esa consciencia cidadá que está sumido Santiago de Compostela nestes momentos, nos últimos meses, e que vai ter continuidade agora cunhas obras do Hórreo para as que tampouco hai plan de mobilidade, tampouco existe toda a transparencia debida cando van comezar dentro de nada, non? Justamente este ten unha repercusión que non é só tamén o prexuízo directo que afecte a comerciantes, a veciñanza, a hostelería, senón que tamén ten repercusións económicas negativas na economía local. Quero lembrar, para iso, que mentres a media dos concellos da provincia licitaron prácticamente un 32% máis de obra pública no primeiro semestre de 2021 con respecto ao mesmo período de 2020, algo que era lóxico recuperándose da etapa da pandemia, en Santiago, que aconteceu nese primeiro semestre do ano 2021? Que diminuiu un 8,29%. Segundo datos da Federación Galega da Construción, en consonancia con esta menor licitación de obra pública, o investimento por habitante baixou de 58,81 euros a 18 euros. En Santiago de Compostela, moi por detrás das cidades de Vigo, da Coruña, de Lugo e de Pontevedra. Por tanto, isto facéndolle un moi mal servizo á economía local. Así que, insistimos, nós estamos recollendo neste caso estas inquedanzas, esta preocupación, este malestar xeral
que escoitamos na veciñanza de Santiago de Compostela. Entendemos que teñen que comezar as negociacións para os orzamentos de 2022 de maneira inmediata, que hai que determinar as prioridades, que entre esas prioridades para nós están unha continuidade de axuda aos sectores afectados pola crise económica, que a pesar de haber unha certa recuperación neste verán, pois teñen un futuro incerto en moitos casos, e, por tanto, hai que seguir apoiando con axudas directas, e hai que decidir cantas e cales van ser os criterios para que se concedan. Precisamos tamén que haxa un plan de reactivación económica para aqueles lugares onde as obras afectaron de maneira directa os comercios, como pode ser no caso dos concheiros, e tamén creemos que hai que facer unha planificación das obras necesarias e urxentes no Concello que se poidan abordar, e que iso hai que facelo de cara xa 2022 e 2023, coñecendo cales son os proxectos que están en riba da mesa, cales son os que urxe facer, cales son as posibilidades económicas que existen de maneira realista, e facelo, ademais, en consonancia iso coa veciñanza a través do Consello de Relacións Veciñais. Esta é a proposta que, como digo, os mesmos xa remitimos á Alcaldía, á Concellería de Facenda e á Concellería de Obras, e que esperemos que teña unha resposta positiva, porque insistimos que é unha proposta pensada desde a perspectiva de entendermos que isto ten que ser algo que implique o conxunto da corporación municipal, todos os grupos, e algo con que o goberno local dea un xiro total a política que está facendo de falta de transparencia, falta de democracia, e unha política onde non se para nada eficaz na xestión que se está a realizar desde o goberno local. Moi ben, pois moitas grazas.